hoxe o Partido Popular pretende atentar contra a democracia popular, pretende deixar sin efecto e anular esta ILP, reconvertíndoa a todo o que vos podedes imaginar vos, pero que nada ten a ver con que poidamos ter unha tarifa eléctrica galega ni que poidamos conseguir medidas para combater a pobreza energética. E denunciamos este grave atentado á democracia popular originaria, porque é a través dunha ILP como tivemos os galegos e os galegas que apostamos porque os nosos recursos, neste caso, un servizo e un recurso tan importante como o energético, revirta no desenvolvimento económico e industrial do noso país e permita con ilo tamén que podamos ter os galegos e as galegas unha tarifa eléctrica máis barata ás nosas industrias, sexa máis competitivas para crear máis emprego e para que non haxa ninguén en Galiza que de forma inconcebible, tendo a cantidade de encoros e o degradación medioambiental que temos, non podan ter luz nas súas casas. Pois ben, o Partido Popular e Feixóo frente hoxe unha vez máis demostra que bicos e apretas para os directivos das grandes compañías, mentres o pobo galego camiñamos na ruína.